En primer lugar, quero agradecerlle ao Concello de Culleredo, ao alcalde da corporación, pois esta colaboración que está facendo xa desde hai anos co proxecto de Especial Olimpis e, sobre todo, cas persoas con discapacidade intelectual. Para nós poder facer a exposición das capacidades dos nosos fillos e nun ámbito como o que tedes aquí aberto á sociedade é moi importante para que a inclusión sea unha inclusión real, non só sea unha inclusión feita en papel, que queda moi ben, pero despois na práctica hai que adaptala, porque eu sempre digo que a inclusión non a teñen que facer as persoas con discapacidade, temos que facer o resto da sociedade con eles. Agradecerlle, como non pode ser de outra maneira, a Xunta de Galicia esta colaboración, este proxecto que naceu xa fai moitos anos e que se sigue continuando e que sigue, afortunadamente, sigue crecendo en participación e sobre todo en exposición e organización. Para nós, volver a Culleredo é volver a facer un pouco aquilo que dice o noso lema: queremos ganar, pero se non consigo, quero ser valiente no intento. Por exemplo, por suposto que nós, desde a organización, sempre vamos a ir a superar o intento. Así que a todos os que facedes posible, a Diputación que non está hoxe aquí, a todos os que facedes posible estes actos, muchísimas gracias por a vosa implicación. Hoxe o que estamos presentando é o 27 Maratón Urbano, un maratón onde hai unha parte moi importante de participación das persoas con discapacidade intelectual, pero hai tamén outro apartado que é o nivel 1, que é un maratón unificado, onde van a participar persoas con e sin discapacidade nos 3.000 metros de recorrido. Por dicir un pouco quen é o que participa, pois participan en total 11 asociacións, dúas das cales proveñen de Lugo, 4 de Ourense, 4 de Coruña e unha de Pontevedra. E, como non pode ser de outra maneira, con 10 atletas participa, e 3 adestradores participa Aspronaga, que é a asociación que colabora, a asociación anfitriona destes eventos que normalmente se fan na provincia de Coruña. Especial Olimpis, sempre procuramos que alá por onde pasemos pois haxa unha entidade federada ou asociada a Especial Olimpis que colabore neste proxecto. Neste caso é a Aspronaga, a cal agradezo tamén a súa colaboración, a súa participación e a súa implicación no proxecto de Especial Olimpis, aunque a veces sea un pouco traumática, pero gracias tamén polo esforzo e por a vosa colaboración e o voso apoio, porque é a única maneira onde os nosos fillos poden demostrar as súas capacidades e ao marxe de que discutamos se é inclusivo ou non é inclusivo. Toda a actividade, toda a visibilización, todo o proxecto basado na persoa con discapacidade é inclusivo. Todo é inclusivo. Non fai falta recordar moito tempo atrás o que era e o que somos. E o que somos fixemos o movimento asociativo de familias. E fixemos o movimento asociativo de familias contratando a personal técnico para que leve a cabo os nosos proxectos. E iso é moi importante que as entidades o reconozamos e as entidades como Aspronaga o apoyedes. Muchísimas gracias por o vosso traballo. Especial Olimpis, como sabedes, é unha entidade sin ánimo de lucro que está, Especial Olimpis Galicia somos pais, nais e persoas con discapacidade e profesionais. É un proxecto que naceu no ano 93, cas Olimpiadas de Barcelona, e é un proxecto que enganchou as familias porque este proxecto non só utiliza as persoas con discapacidade que teñen altas capacidades de practicar un tipo de deporte, senón que promove as persoas con grandes necesidades de apoio,
que son aquelas que non teñen actitudes suficientes, non teñen para alcanzar unha marca e ir a participar dentro do que teria que ser unha sociedade normalizada, que son as federacións. As federacións exigen unha marca como prácticamente calquera outro atleta e moitos dos que por aquí que están aquí presentes non poden alcanzar. Entón, o que pretende Especial Olímpicos é que tamén teñan esa posibilidad de facer deporte, de facer actividade física e de crearlle un estímulo e un intento de superación para que eles mesmos sean capaces de dar un pasiño máis. Nós non queremos que sean os millores deportistas do mundo, nin de España, nin de Galicia. Queremos que sean os deportistas máis socializados, máis reconocidos por o seu esforzo, porque a veces un pequeno gesto é un esforzo moi grande para eles. E esa é a filosofía de Especial Olímpicos. Así que a todos e a todas os atletas, moitas gracias por participar e, sobre todo, a gañar se se pode, pero se non a disfrutar. Verdad que sí? Moitas gracias.